O prezo dos vehículos novos increméntase, os equipamentos actuais e os complementos á condución danlle un plus aos coches tamén no seu valor. O aumento dos prezos tamén se está a dar no sector da automoción. Os novos vehículos son agora máis caros. Segundo datos da Axencia Tributaria, en abril o prezo medio dun automóvil en España ascendía ata os 22.755 euros, un incremento do 21,22% respecto ao inicio da pandemia, un crecemento que se produce por varias razóns. Subiron porque, bueno, a verdade que os coches e a equipación, mellorou moitísimo, incrementaron o que antes eran aqueles extras que se pedían e agora, pois, a maioría parte da automoción, pois, ven con casi todo de serie, entonces hai ese incremento, incluso, en temas de axudas á condución, que antes non tiñamos, e todo iso, bueno, pois, fai incrementar xa por temas tamén externos de que subiron os materiales, pero, bueno, sí que subiron os coches. O coche en general, tanto motorización a combustión, eléctrico e máis o híbrido, xa sempre son máis caros pola complexidade das mecánicas que levan, pero, bueno, que son as axudas á condución, mesmo uns faros de LED que antes eso non existía, pois todas esas cousas teñen que incrementar o precio, senón, o sea, ao final, a automoción é insostenible en ese caso. Que afirma que no seu caso e a pesar destes incrementos, as ventas están a ser positivas. Levamos un ano moi bo, vale, pese á incertidumbre do mercado, a moitos factores que son ajenos á automoción, pero, bueno, nós levamos un ano moi bo, con moitísima carga de traballo e vendendo moi ben tamén. O mercado confirma o seu cambio e ata o momento hai un claro dominador no cómputo de ventas. Ao final, todo o que estamos traballando basicamente é casi todo quilómetro cero, vale? O sea, temos pedidos a fábrica como a todas as marcas, pero, bueno, estamos traballando moito o tema do quilómetro cero. Coches o que máis tempo ten un ano e medio, máis ou menos, aproximadamente. Pois coches con meses, coches sin estrenar, matriculados de gerencia, e, bueno, está nos dando, a verdad, que moi bo resultado. As marcas seguen a mellorar os seus vehículos polo que continúan a sacar novos modelos. Hai que modernizarse, non? O sea, ao final, todas as marcas teñen modelos novos, sempre hai algunha cousa a maiores que vai salindo, e iso, todo o que sea innovar e todo é moi bo de cara ao sector da automoción. O sector xa comeza a albiscar o final de ano coa posibilidade de seguir incrementando o número de ventas nestes menos de 2 meses que quedan do 2023. Creo que a xente tamén compra cando necesita o coche, non? Realmente, non? Antes, bueno, creo que se compraba un poquinho máis por consumismo, non? Aquelo, bueno, a muller empeza a traballar, ou o meu marido ou o fillo falle falta un coche e comprábase moito máis. Agora, bueno, a xente compra o coche realmente cando necesita e penso que calquer mes do ano é bo para comprar un coche.